¿cuál dices? ¿Pero para los dos? Venga, come que es de lado, que onda el clown, que está Bueno, ahora difuminilo, está bien. ¿Quién viene ahora? Uy, perdón, perdón. No, sin problema. ¿Y la mujer no está? La mujer estoy ahorita. Poco a poco de la... Que vaya para allá. Jodido este peregrino, me parece a mí. Ay, Dios mío, eso no estará grabando, ¿no? Dios. Vaya a baixo, que... peregrinos aquí, quitan eso. Así vamos juntos a mirar y poco a trabajar aquí. Ellos si queréis trabajar os explicamos cómo se hace. Y rápidamente, ¿no? No os va a sacar en la tele, ¿eh? No, porque la tele está chula. La pequeña. Mira, abrimos ella. Pero es también ordenza. No. A ver, vamos a ver. Danos una Bueno, pois de novo estamos na Rúa dos Ferreiros disfrutando do traballo que están a facer os alfombreiros nesta noite de Corpus, neste caso agora xa con masiva afluencia de público cando son pasadas as 3 da mañanciña. Cada vez se acerca máis esa hora na que a procesión do Santísimo percorrerá as rúas alfombradas. E imos ver pois cales son os alfombreiros que este ano están a traballar nesta alfombra da Rúa dos Ferreiros. Temos por aquí, creo que xente de fora e imos a comprobarlo de seguida. Temos aquí uns mozos, unha parella, e imos preguntar, bueno, ela marchou, pero temos aquí o mozo e imos de preguntar. Hola, buenas noches. Hola. ¿Tú no eres de aquí? No, Por eso te hablo castellano, porque si no, no me entiendes. ¿De dónde eres? sí, soy de Galicia, Eres gallego? Sí. Son de Mos, de aí xustiño, cerca de Porriño. Que levas fora algún tempo, non? Sí, home, por fora estuve en Coruña e tamén en Barcelona, pero... Bueno, como iso de vir aquí a traballar nas alfombras? Unha, porque estou cunha moza aquí de... O sea, cunha chavala de aquí de Puente Areas, e iso, nada. Aparte, gustoume sempre todos os anos, vin con meus pais, despois vin solo, e sempre quixen un día, o sea, poder facer, exactamente. E agora como encontrei o primeiro ano. E que tal, como levas? Bueno, un poquinho de chollo, pero ben, gústame un montón. Levas moito rato xa aquí ou non? Sí, levo desde as 12, máis ou menos. O sea, non sei que hora é, serían as 3 da mañán. Pois aí 2 horiñas levo por aquí, bueno, casi 3. Hasta que o corpo aguante. Hasta que mire pasar a procesión por riba. Esta noite nada de dormir, ¿no? No, nada. Nin de Bueno, salir tampouco. Bueno, mañá sabremos como está o corpo. De todas formas, pois nada, seguir traballando. Vale, gracias, nada. Bueno, e seguimos a ver a xente que está a traballar nesta alfombra do primeiro tramo da Rúa dos Ferreiros. Inda perfilando nalgúnas zonas como é pois ao redor da alfombra. Hola, como te chamas? Nerea, Nerea, e onde eres, Nerea?
De Fontela, non son daqui. Dunha parroquia de Ponteareas. Sí, Bueno, canto tempo levas aquí na alfombra nesta noite? 2-3 horas. Tanto xa? Sí, Non tes sono todavía? non teño. A que hora pensas marcha para casa? Cando veñan meus pais. O sea, esta noite festa, non? Quizáis é a noite na que estás máis tempo fora da casa, que sí? Sí. Pois que sigas a traballar, vale, Nerea? Ata logo. Bueno, pois seguimos preguntando porque aquí temos abondan as mozas, porque os rapaces non os vemos por aquí, pero con cantidad de mozas guapas que hai, eu non sei como non hai rapaces. A ver, que pasa? Onde están os rapaces metidos? A mí non me contes, me gusta facer a alfombra. Como te chamas? Sabela. Sabela. Nada, os mozos que teñan que estar aquí, que é onde están as mozas, non aparecen por ningún lado, non? A mí non me importa moito, eu estou aquí a facer o traballo con miñas amigas e xa está. Que levas moito tempo xa? Sí, desde que era pequena. E agora esta noite? Pois non sei, cheguei fai pouco. E vais a estar unhas horiñas máis ou non? Ata que terminemos a alfombra, supoño. Bueno, imos seguir preguntando que non se escapen. Estas rapazas que non se escapen. A ver... Ai, que medo teño. Non morde, a cámara non... o cámara menos, está vacunado xa, está vacinado contra calquera cousa. O teu nome? Blanca. Blanca, Laura. Laura. Bueno, que sodes de aquí de Ponteareas, de fora? Yo soy de Madrid, Entendes o galego? más o menos. E ti? Yo de aquí. De aquí. Bueno, se tal traduces. Vale. Bueno, de Madrid, pero que tes familia, na zona? La zona y a amigos. Sí, soy amiga de Isabel. O primeiro ano? ¿Eh? Primeiro año. No, 3 años ya con este. Sempre nesta rúa? Sempre nesta calle? Que tiran, as amigas ou a alfombra? ¿Cómo? Que tiran, las amigas ou la alfombra? Las amigas. Bueno, no teu caso, que eres de aquí de esta rúa, ves de fora? No, bueno, de ali arriba. E todos os anos ves para aquí, non? Sí. Bueno, pois xa sabedes, hai que animar tamén os mozos porque así botan unha manciña, non? Sí. Ata logo, gracias. Bueno, seguimos neste tramo da Rúa dos Ferreiros e temos aquí a Rebeca e a Alicia. A ver, Rebeca, achégate un pouquiño para min. A ver, máis. Non fai frío, pero bueno. Que eres de aquí, Rebeca? De aquí de Ponteareas? Sí. Sí, desta rúa? Non, son de Areas. De Areas. Sí. E tes que vir de Areas para facer a alfombra? Sí, E que ves cos teus pais? sí, Bueno, e os teus pais que andan por aí de parranda e ti traballando? sí. Bueno, canto tempo vas a estar aquí a facer a alfombra? Non sei. Mentres te veixen? Sí, O cando teñas sono? non sei. Bueno, aquí temos a, como era, Sabela? Alicia. Bueno, Alicia, ti que? Contame. Yo llevo varios tiempo aquí haciendo esto y también hice por allá arena y flores rellenando. Lo dices así como se... no, a ver, pero que, gústate ou non te gusta? Sí. Pero gústate tamén porque están as amigas aquí, a que sí? No, muchos no tengo aquí. Bueno, e non te sono, pois mira, son as 3:15 da mañanciña, non hai sono? No, Así que hasta rematar. sí. Bueno. E ti, mira, os mozos, mira onde andan os mozos agora. E ti, a ver, como te chamas? Tiago. Diego, ti estás a facer a alfombra, ves a por as raparigas? Ou a ver, a que ves, Diego? Hacer as alfombras. E a por as mozas non? Coa cantidade de mozas... Que vienes por los mazos, hombre. A dar collejas, sí. Que vienes por Denise. Ui, o que se descubre aquí. O sea, Collejas sí que vienes. pero a ver, ten razón ou non ten razón? No, ten razón. Tengo razón. Él no. Tengo razón, ¿verdad? Sí. Don Manuel. Aquí no. A ver, quen é ese Denis? Ti eres Denis. E ti crees que venga por ti? No. Sí. Bueno, aquí temos unha discusión, cosa de noivos, de posibles noivos. Bueno, pero ti, Denis, a ver, contame, ti estás a facer a alfombra ou non estás a facer a alfombra? Eu veño todos os anos a facer alfombras, sí. E que estabas aquí neste tramo, máis arriba? Está máis arriba. Máis arriba. Bueno, que máis? A quen temos máis por aquí? E ti como te chamas? Fernando. A ver, achécate, Fernando, pues non te
eres? Eu Vigo. De Vigo. E desde Vigo todos os anos é o primeiro ano? No, Ponteareas. Ai, aquí xa estamos, un que di de Vigo e resulta que é de Ponteareas. Pero vive en Ponteareas. Vives en eres de Vigo, pero vives en Sí. Como iso? O sea, que esta noite quedes a dormir aquí porque vives aquí? Ah, ben. Bueno, pois nada, se estamos a falar non traballamos, así que a traballar, vale? A ver como queda a alfombra, bonita. Ten que quedar moi bonita, a mellor. Bueno, xa estivemos vendo que os rapaces pequenos traballan de arreo, pero que tamén os que traballan son os maiores. Eles van a parte máis artística, como estamos a ver, boas noites. Pero los pequeños ayudan muchísimo, ¿eh? Os pequenos son os que perfilan, o que fan o labor Sí. das manos pequenas. Las manos pequenas, efectivamente, porque botar a flor é moi difícil, ainda que parece que perfilar máis difícil, para min botar a flor é unha das cousas máis difíciles, ainda que os nenos pequenos tamén as botan, tamén botan flor, aí están, ahora mismo podedes ver, enfocades hacia aí, míranse nenos pequenos botando flor. E o aguante que teñen, Moito, que non temos tanta aguante somos nós, que xa andamos Bueno, desexando matar con todo. Este estamos vendo que estades a facer o que é a parte artística da alfombra. Esta é a imaxe do Santiago Apóstol, non? Mais ben un peregrino, sí, un peregrino Santiago Apóstol ou calquera. Sí, Porque como está de espaldas... San aquel xe con barba de San Antón, e senón a Purísima Concepción. Bueno, espaldas non se mira. como vedes que vai a noite? Bueno, preciosa, a noite está boísima, a alfombra vai bastante avanzada, ainda nos falta moito, moito, non creo que... Estamos no segundo tramo da Rúa dos Ferreiros. Neste segundo tramo atopámonos pois con ex veciño desta vila, natural desta vila, ao que agora non residente nesta vila. Manuel, boas noites. Boas noites. Cantos anos xa que non viña aquí a Ponteareas? A Ponteareas nos Corpos 28. 28 anos. 28 anos. O sea, que non disfrutaba do aroma das rúas que temos aquí todos os anos por estas datas, 28 anos. 28 anos. E se botaba de menos ou non? Se dice moi pronto, pero Pasa son moitos. por moitos anos. Sí. Se botaba de menos? Sí, moito. Pero Manuel era dos que colaboraban, dos que... A miña rúa era da Castiñeira. Como neno, pois, traballaba tamén nas alfombras e iso faltábame. Sí. Que claro, como neno que marchou fai 28 anos ou máis, a queda era Manolito, e Manolito quedoulle. Quedoume. Bueno. Eu sou Manolito. E que atopa de diferencia no corpus de fai 28 anos ao corpus de hoxe? Aquí a Calle dos Ferreiros é a mesma, mas eu mismo. O que hai é un pedaciños de alfombras que antes non existían. Estes aí arriba, pero está... O sea, o que é a base do corpus é sega sendo mesmo. Para min é o mesmo, sí. Non é... Bueno, isto, que há moita xente que está vindo, iso non había antes. Agora vai ser moito máis movimento, non? Sí. Isto é movida. Bueno, a súa muller non é de aquí de Ponteareas. Non, a miña muller é de Barcelona.
Ela vive este Corpus por primeira vez tamén? Primeira vez, sí. Cal é a súa impresión? Porque temos por aí, pero non quería estar diante da cámara. Temos por aí... Ela. Rosiña, ven. Ven. Non quere, pero bueno, cal é a impresión que se está a levar desta festa? Boa. Que las terras non hai cousas como esta? Hombre, no, en Sitges, en donde cerquiña donde vivimos nos vivimos en Vilanova, a Xeltrú. En Sitges tamén hai unha tradición moi grande de Corpus, pero non ten nada que ver con isto. Son máis estreitiñas e moito máis simples os dibuxos. O sea, unha cousa como os principios das alfombras de Ponteareas fai moitos anos. Moitos anos, sí. Bueno, canto tempo vai quedar por aquí por Ponteareas? Pouquiño. Hasta o miércoles ou jueves próximo. Esperemos que non pasen outros 28 anos. Esperemos. Pois a disfrutar das festas, Manuel. Muchas gracias. Bueno, pois dende aquí vese perfectamente como está a quedar este tramo da Rúa dos Ferreiros, segundo tramo, que está a avanzar cada vez máis. Lóxicamente, o traballo ten que ir cada vez máis a presa se queren rematar canto antes. A noite está fermosísima, non fai nin gota de frío, os mosquitos deberon ir a dormir porque agora hai menos. Bueno, sabedes que a afluencia de público é masiva nesta noite, cando pois achegámonos casi que ás 4 da mañá. Bueno, por aquí vemos que a xente está bastante repartida para ir facendo a alfombra pois ordeadamente. Lóxicamente, eles mellor que nadie saben como teñen que facela para que non se entopeza o traballo de uns co traballo dos outros. E vemos que aquí algunhas rapaciñas están tomando pois un descansiño, creo eu, non? Ou vos non estades facer a alfombra, a ver. Estamos facendo alfombra, pero un pouco de descanso. Claro, porque canto tempo máis vades a quedar aquí? Hasta que terminemos, polo menos. Ata que este terminado todo, bueno, non falta moito, xa, non? No. Ti te chamas? Isabel. Isabel, de onde eres? De aquí de Ponteareas. De aquí de Ponteareas. A ver, ti que te chamas? Sara, Sara, ¿dónde eres? de aquí de Pontareas. ¿Y ti? Lara, ¿Y de dónde eres? de Padrones. De Padróns. Bueno, sabemos que despois dicen que os rapaces de Ponteareas non colaboran, pero é mentira, verdad? No, é mentira. Pero estou ver tamén que as que colaboran son as mozas. Os mozos aquí non se ven moitos, non? No, De onde están metidos os mozos? A ver, que lles fixeches os mozos? están por aí, a veces paseando, tamén de marcha. E cando veñen a axudar ou veñen a incordiar? A incordiar tamén un pouco. Bueno, pois nada, a tomar ese descanso, disfrutar de toda a noite e despois a sacar a fotografía para que quede de recordo. Vale, gracias. Vale, ata logo. Ay, coño, que se me van los riñones hoy. Bueno, calquera diría que son as tantas da madrugada, preto das 4 da madrugada. Esta é a festa que se está a montar nestes intres no segundo tramo da Rúa Doutor Fernández de la Vega. A xente animadísima con esta charanga que percorre as rúas da vila, que, bueno, a estas horas da noite, cando parece que vai decaer, aquí están eles, a charanga NBA,
para animar a festa. Saben que todo o mundo se apunta a bailar, a dar uns pasiños. Esta forma de aguantar toda a noite mentres os alfombreiros están a seguir traballando nesta alfombra da Rúa Doutor Fernández de la Vega. Tamén les anima a seguir traballando, lóxicamente, aunque neste momento non estean para bailes. Neste itre, pois miren, vostedes, falta moi pouco para rematar a alfombra, moi avanzada, e seguramente antes de que chegan as 5 de mañán, sin dúbida alguna, estará xa rematada por completo. Atopámonos na alfombra desta Rúa Fernández de la Vega, a alfombra de Cantón de Boavista. Sabedes, aquí tamén traballando de arreo para ter a alfombra rematada antes de que remate a misa, logo saia a procesión do Saltísimo que percorrerá as rúas que están alfombradas este ano como todos os anos. Aquí tamén hai rapaces traballando, claro, como non, eles son protagonistas nesta noite porque son os que fan, ademais, gran parte da laboura que é do perfilado, de facer o recheo. Temos aquí un grupiño de nenos, a ver se me deixan, porque ademais están así en forma de corro. Hola, boas noites, como te chamas? Fátima. Fátima, que eres de Ponteareas? Sí. Canto tempo levas aquí nesta alfombra? Non sei, uns 20 minutos, polo menos. Bueno, 20 minutos, pero van a ser máis, non? Sí. Cos amigos, besoa... No, veño só, pero teño aquí amigos, así. A ver, imos ver que amigos tes, vale? A ver, ti te chamas? Manuel Ángel, Manuel Ángel, de onde eres? de Pontareas. De Ponteareas. Este non é o primeiro ano, ou sí? No. Bueno, a ver se cunde o sempre ven máis rapaces, porque hai moitas nenas. Os rapaces onde están? Sí. Bueno, hay otro que no quiere. Ay, pero... Yo sí que quiero. Sí, a ver, ti como te chamas? Moisés, Moisés, ti si queres. eu sí quero. Si, de feito, ten cara de traballador porque ten toda a cara toda manchada, pero que este veces a facer? Pintarnos con tiza. Ah, bueno, hai que facer festa tamén, non? Disfrutar. Tamén. Facer alfombra porque falta todavía moitísimo traballo, non? Sí, moito traballo sí que hai, claro, porque hai que colocar todas as flores, esparcilas ben, claro, é moito chollo. Bueno, o perfilado que é o máis complicado e máis minucioso está feito, non? Sí, ainda que a min pareceme que é máis fácil. Máis fácil por... Porque non se me dá moi ben o de esparcir as flores ben. Ai, a ti non se te dá esparcir as flores? No, só máis ben matemático, de calcular canto espacio hai que deixar entre... Eso está ben, aquí temos un matemático. Iso que dicen que os rapaces as matemáticas non lle vai, pero a Moisés, a ti gustante as matemáticas. A min gustame, entretéñeme. Bueno, pois está ben. Bueno, pois agora, de todas formas, despois de facer o perfilado, agora non queda máis remedio que facer o recheo. Non queda máis remedio porque entón quedaría moi xoso. Bueno, pois nada, a facer o recheo. Que remedio queda, chaval? Que remedio? Bueno, e que máis temos por aquí? A máis raparigas, a ver. Ti te chamas? Mónica. Mónica, é de Ponteareas? No, pero vengo a ayudar. De onde eres? De Areas. De Areas. Bueno, eres de Ponteareas, dunha parroquia, pero de Ponteareas. Bueno, ti como ves esta noite? Que te parece? Ben, está entretida. Entretida, non fai vento, non fai frío. No, este se está bien. Tiña que ser así todos os anos, verdade? Sí. Bueno, Primero, pero... para ti é o primeiro? Sí. Bueno, pero non será o último, non? No.
Agora que te xuntas así con estes amigos aquí, xuntadevos todos os anos e xa está. Sí. Bueno, pois a ti que o que te... Por aquí tiñamos a Moisés que decía que o perfilado, e ti? É máis fácil para min o recheo. Cheo, bueno, máis fácil. Bueno, pois nada, a seguir recheando porque dá moito por facer, eh? Sí, bastante. Boa noite. Bueno. Atopámonos no último tramo do noso percorrido nesta noite de Corpus 2004. Estamos na Castiñeira, esta é a Rúa Rebeliano Soutullo, e así está a quedar esta alfombra floral pola que nesta xornada de domingo 13 de xuño percorrerá ou discurrirá a procesión do Santísimo. Todavía algúns teñen ganas de festa a estas horas da noite. Están moi ledos, moi contentos. A charanca tamén axuda, que está a percorrer todas as rúas. E vemos que a afluencia de público, bueno, vai subindo, sube, baixa. Estamos a ver como a xente sigue a chegar. Lóxicamente, chegará un momento en que o número de visitantes é xa menor e logo xa maior preto da hora da misa e da procesión. Así está a quedar esta alfombra floral que ten 3 diseñadores. Como xa citamos, está a zona da cabeceira, que ten a 2 diseñadores, Albertos, os 2, pai e fillo, e a parte de arriba a confeccionada, diseñada por Luis. Dende aquí, dende a Castiñeira, imos rematar pola nosa banda, Joaquín Lamora, de cámara esta noite, e a de acordo que mos saúda. Xa veremos se o ano que ven estaremos aquí, percorrendo estas mesmas rúas. Felices festas do Corpus.